nun ano dese primeiro ano da comisión trouxemos unha corrida de toros que instalamos onde está ao lado onde está o campo de fútbol. Foi un exitazo, veo de toda a comarca, Galicia, sobre todo a zona da Coruña e Lugo, pois se caeu muchísima xente. Pero salimos mal, que salimos empeñados. E entonces os que estaban gobernando naquele momento no Ayuntamiento, pois xa tedes que continuar tal, con facer de outro ano, volvemos a facela outro ano a festa. Pero volvemos a caer tamén nos toros. E fixémola aquí na avenida de Ortigueira, onde hoxe está o comercio de Lolita, onde está aquela casa onde estuvo Isolina, médica, en fin. Tuvemos a muchísima suerte que cando estaba a plaza chea de personal, casi nos cae a plaza. Bueno, salimos daquela, non quixen volver a ser máis das comisións de festas. Tamén estuve participando cando fixo a primeira visita, e única que fixo o rei ás Pontes, porque había moita, en fin, un pouco de desconfianza de que podía pasar algo, porque había unha crispación co tema da electricidade, co tema de que as parroquias non tiñan luz, que as parroquias estaban naquele momento nun convenio que se había feito no Ministerio de Agricultura, que mediaciaban os gobernadores, a parroquia do Freixo e de San Mamés habían levado o monte por mediación dun convenio para facer a repoblación. Tiñan animales, bueno, en fin. Pero no 74 ou así viñeron buscarme para entrar no Ayuntamiento, pero tampouco non quixen acceder. Non quixen acceder porque eu tiña que traballar. E no 78, pois sí, foi cando veu a democracia, xa me volveron a invitar, que iban ser as próximas eleccións primeiras democráticas no Concello, veu uns membros que eran daquela, para formar un grupo para acceder ao Ayuntamiento, e daquela pois xa era como un colectivo de uns 3 grupos políticos daquele momento, que se chamaba Unidade Galega, e me propoñeron entrar de número 2. Fun con recelo, porque eu non quería, sabía que no Ayuntamiento os que estaban ali, por amigos, que había que dedicar horas e días. Pero, bueno, aceptei. Fun, eran as eleccións, eran as primeiras eleccións democráticas, o 13 de abril do ano 79. Bien, había distintos grupos políticos, me parece que participamos daquela 4 ou 5 candidaturas. E había daquela hasta era cando había acabado estaba gobernando Suárez. E a UCD daquela, pois, cando as generales había copado toda a provincia, como quen dice, maioritariamente. Habían ganado unha diputación, había ganado... Entón, bueno, e queríamos que, cando chegásemos aquí, que tamén ganaría no Ayuntamiento. Encabezaba a lista do UCD un tal Clemente Bou, que moita xente que hai aquí non conoceu, por outra candidatura o anterior alcalde, que hoxe xa non existe tampouco, que era Bela Garrido. Outra lista era a Unidade Galega, que era onde eu participaba. Había outra dun partido independiente, que era o señor Rivera, e había a do PSOE. E celebraronse as eleccións, e sorpresa que foi que nós sacamos 3 concejales. O UCD sacou tamén 3 concejales. E a lista que era independente, que era o anterior alcalde, Vera Garrido, sacou outros 3 concejales. Pero como o PSOE tiña un concejal, o que era o señor Rivera, que era do partido izquierdista, comunista, pero non iba co nombre de comunista. Tamén tiña outro concejal. No noso grupo, pois naquela pactouse como se está pactando hoxe para salir e facer os alcaldes. A Unidade Galega, naquela salira o alcalde Domingo Merino na Coruña e nas Pontes Tomás Coello. E
efectivamente, tomamos o ayuntamiento, pasamos, non sei, os meses que pasaron, Tomás Coello encontrouse indisposto e nombrouse o primeiro teniente alcalde, era Víctor Guerreiro, pero tamén naquel momento houve un cambio, pasou a primeiro teniente alcalde Tomás Coello, e así votamos uns meses, pero fomos traballando, estábamos aquela co cambio de nombre das calles, co nombre de poñer unhas calles novas que había, pois de poñerlles bautizalas con os nombres, que, por certo, se bautizou cos nombres de todos os ayuntamientos do alrededor, e había que elegir novo alcalde. Aquelas datos había que, nas cabezas de lista, como hoxe, pero eran os que tiñan opción a ser alcaldía. Eu tiña que pasar a cola da lista ou renunciar á acta de concellal. Pois eu dixen, bueno, pois mira, eu non quero, agora que estou metido no ayuntamiento, quero participar nesta actividade que era nova para min e optei á alcaldía. E no mes de outubro celebrouse o pleno extraordinario, moi debatido, e a última hora estuvamos moi pendientes porque faltábame, tiñamos o noso grupo que me apoiaba o Bloque Nacionalista Galego, que tiña 3 concelleiros, nós outros 3, que eran 6, pero facían falta 7 concelleiros para ganar a alcaldía. Entón, o PSOE en aquel momento só tiña un concelleiro, que sigue hoxe todavía de concelleiro, que era Antonio Castro. Estaba o home moi nervioso, porque eu iba como independiente na candidatura de Unidade Galega, e parece que, por como contou el despois, que o PSOE tiña dúdas que eu como independiente se me podía cambiar a UCD, me podía cambiar a outro lado, e tiñan dúdas. Pero no salón de plenos estaba moi nervioso o público, incluso que estaba cheo, e Antonio Castro, pois eu non sabía por qué, salía, entraba, porque sin estar el non se podía celebrar a votación. E no momento veu sentouse e falou con, non sei con quen falou naquele momento, e procedeuse á votación e salín ao alcalde. E desde aí, pois, empecé a tomar un pouco o ayuntamiento con interés. Cheguemos ao ayuntamiento, despois de celebrar o pleno, pois houve moita polémica cos grupos que quedaron, porque a lista máis votada en aquel momento era o alcalde anterior, o señor Vera Garrido. E se non había acordo entre os outros, pois ele volvía a ser o alcalde. Pero, bueno, pasou eso, empezamos a tomar o ayuntamiento. A miña sorpresa foi que no ayuntamiento, pois, tiñamos nada, non había nada. Había un secretario, 2 funcionarios, 4 funcionarios, non había aparejador municipal, era un rapaz, señor Franco, que era traballador de Endesa, arquitecto viña un de Ferrol, un tal Pico, se facer os proxectos, en fin, non había nadie. Xa a primeira que fixemos foi contratar, xa foi na época de Tomás, contratamos unha empresa que tiña un ingeniero, Mouro Vieites, que botou aquí bastantes anos traballando, non el moito, porque cando ganou as eleccións Felipe González, ese home foi chamado, era do PSOE tamén, foi chamado para presidente de Obras do Puerto de Ferrol. Entón, tuvo que deixar o seu traballo nas Pontes, sucedeu no Marcelino, bien conocido, non sei, chegamos ao ayuntamiento, había unha fotocopiadora sola, policías municipales había 3, era o momento que estaba o auge total de xente que veu para as Pontes, decimos de toda España, sobre todo Asturias, León, en fin, había moitas necesidades e non había servicio nocturno, pouca Guardia Civil. Entón, nós xa arrancamos con que había que crear unhas plazas de Policía Municipal e creamos 7 plazas que hoxe están todavía funcionando como policía local
pero fixeron tan bon exámenes nos que se presentaron que había 9 igualados casi con unhas centésimas de examen nada máis. Quen presidía, eu non era o presidente dos exámenes, era outro funcionario, outro concellal a nivel político, que creo que era o señor Rivera, e como todos eran personas con carreiras, un era aparejador, outro era maestro, en fin, outro era maestro da Marina Mercante, en fin, todos tiñan, e decidimos deixar sin tomar posesión aqueles, e nestes momentos creamos 2 plazas máis, entraron 9 policías na policía local, para prestar servicio as 24 horas do día. Ben, un paso xa importante, pero estábamos naquele momento que tiñamos as parroquias, a central producía daquela, pois, polos meus informes que eu recibín, o 7% da energía nacional. E as parroquias conlindantes ou barrios como era empezando en Pontoibo, San Mamés, Gondré, o Freixo, o Deveso, non tiñan luz. No Deveso, onde non nacín, había luz na miña casa, porque o meu abuelo era un home que tamén había sido concellal, e no ano 50 xa puxo unha planta de luz. Había outra casa onde naceu a familia do que hoxe é alcalde de Cabañas, que era outra casa que había luz. Na parroquia do Freixo, creo que había 2 tamén, unha lá en Couce Seco, outra lá nas Cabanas, e non había máis nada. Entón, eu, que nací na aldea, pois me sentín un pouco dolido. Empezamos a traballar co tema da electrificación. Daquela teño que agradecer aos que formaban daquela Diputación, que era o señor Marfani, presidente da Diputación, Enrique Marfani. En estes medios, creo que xa un poquinho antes había salido unha lei para o tema do canon. Aquí recordan moitos o famoso canon que se creou para as centrales nucleares, onde houbera implantado unha central, pois un canon que era como un impuesto que tiñan que pagar. Pero quen o percibía era a Diputación, non a percibían os ayuntamientos. Os ayuntamientos afectados directamente teñamos moita preferencia, pero nós non tiñamos poder político, nós un grupo político sin nadie de respaldo, pois non ten moito por venir. E eu recordo que daquela, agora máis, ao pouco tempo de tomar, levaría uns meses no ayuntamiento, nos convocaron a unha reunión aos alcaldes. Eu non conocía nada máis que o alcalde que había naquele momento na Capela, que era Celso da parroquia de Bermui, e nos convocaron a unha reunión a Porto Marín de Lugo. Ali, quen era o convocante era un señor que era un letrado que fora alcalde tamén en Lugo, un tal Notario Vacas, e nos expuxo ali, pois, moitos dereitos que tiñamos, que desconocíamos. Eu recórdome que da provincia de Coruña estábamos o alcalde de Cerceda, que era da UCD, despois das Pontes era a central que tiña tamén máis instalación e máis produción. A continuación estaba o alcalde de Noia, que era do PSOE, estaba o alcalde de Zas, que tamén era do PSOE, pero o alcalde de Negreira, que tamén ten unha pouca produción, era do UCD. Había outros ayuntamientos pequenos, que non me recordo agora o nombre deles, que tamén eran do UCD. E na Diputación nos chamaban a reunións, pero quen ganaban eran os do UCD. Tiñan o poder, e eran eles os que ganaban todo. Bueno, nós solicitábamos para que éramos o ayuntamiento que máis preferencia tiñamos para determinadas cousas. O único que conseguimos en aquelas fechas foi proxectos para a electrificación nas parroquias
que estaban sin luz. Isto xa se había tramitado algo antes co anterior alcalde. E seguimos gestionando reuniones, todas as semanas reunións para a Coruña, para o tema da electrificación, pero non era iso só, estábamos tamén co tema de sanidade. Aquí habíase creado na provincia de Coruña uns servicios de urgencias. Eu recordo que no ano 80 ou así se crearon eses servicios para ayuntamientos máis ou menos como as Pontes, Ortigueira, Boiro, en fin, Fene, e nós quedamos fora dese círculo. Entón, houve aquí unhas manifestacións e tivemos aquí, bastante conflictivo para poder, que non conseguimos naquel ano o servicio de urgencias diario, noturno. Pero o gobernador daquela era o que mandaba na provincia, relativamente. Entón, íbamos reunións ao goberno civil. O Ayuntamiento das Pontes tamén, teño que dicir que xa que está aquí, de Ortigueira, tamén formaba parte dunha comisión que había provincial. Formábamos os alcaldes do Ayuntamiento nesta comarca, éramos Ortigueira, As Pontes e Ferrol, os que estábamos representados ali. Era gobernador o señor Aguirre, non me recordo o nome. E nos axudou bastante tamén. Tamén era un home moi ben, e nos axudou a... Pero agora pasamos ao tema da educación. Non tiñamos instituto. Aquí había un colegio privado, estaba concertado, non sei como eran os concertos daquela, pero os exámenes dos estudiantes que estaban para facer bachillerato había que examinarse a Ferrol. E nós iso non consentíamos, de que non houbera instituto, un pueblo daquela que estaba entrando estudiantes, é dicir, alumnos, tiñamos moitos problemas escolares, en fin. E seguimos con ese trámite de que había que ter un instituto. Entón, dirigimos ao delegado provincial, de que lá había un tío moi competente, que é un tal Jesús Almuíña, que me parece que anda por aí arriba, pola Xunta ou por aí anda. Era un tío que tamén nos axudou bastante aquí. Todas moitas entrevistas con eles, había comisións dos maestros para demostrar que necesitábamos escolas, que non as tiñamos, aquí había unha avalancha de xente forasteira, de León, de Asturias, de toda España. E conseguimos entrevistarnos con o señor Almuíña e nos prometeu que a única salida que tiñamos naquele momento era en FP, xa estaba funcionando formación profesional, que nos habilitaban uns locales na formación profesional, pero que nós que tiñamos que pagar os profesores e buscar os profesores para aquela materia. Bueno, pero nós aceptamos en buscar profesores, tomamos acuerdos plenarios, en buscar contratar profesores. Profesores houve moi fácil, pero para encontrar un de gallego, naquela época revolvemos, eu que sei, hasta onde chegamos. Todo Galicia e nunha partida non se presentaba nadie para impartir as clases de gallego. Pero, bueno, fomoslo conseguindo. Veu unha rapaza, moi ben. Impartimos, pero aquel curso nunhas aulas, pero o señor delegado de Almuíña nos ofreceu que había onde se iba a instalar o Corte Inglés na Coruña uns barracós que non los facilitaba, pero nós que nos tiñamos que facer cargo de transportalos e de instalalos para impartir ali unhas materias de clases. E nós aceptamos, transportámolos, montónos, o transportista non me recordo, non me recordo quen fora, pero quen desmontara os barracós da Coruña e os instalara aquí fora Guillermo San Martín. Instalamos os barracós, empezou a funcionar o instituto ali, pero tamén fixemos os trámites oportunos porque o señor Almuíña nos había prometido que nada, que nos iba a facer un instituto como Dios mandara, con todas as reglas,
Nós dispoñíamos dos terrenos xa, a corporación anterior xa había tramitado a compra de terrenos, e tiñamos os terrenos, onde está instalado hoxe, e fomos a preparar manos a obra para que xa no próximo curso, pois, polo menos a obra sabíamos que non podíamos ter, pero sí que tiñamos o proxecto. Tiñamos o proxecto, nós cando tivemos o proxecto xa quedamos moi satisfeitos daquele avance. Pero, naquele momento, era moi difícil, veu un contratista, non había tanta abundancia de contratistas como houve estes anos posteriores. Veu un contratista de León, por certo, un Torres Núñez, e, efectivamente, o Instituto fíxose cunha urgencia monumental. Eu creo que un par de anos, menos de un par de anos, estuvo o Instituto funcionando. Eu non teño agora moita xa da fecha exacta, pero foi unha cousa moi rápida, porque aos pouco tempo estuvo funcionando o Instituto. Houve problemas para todo o profesorado, porque tamén non había moita matrícula en aquele momento, pero sí que se agregaron dos alrededores, porque tiñamos que ter un número de matrículas para que nos nombraran os profesores. E fomos salindo de aí. De aí, despois empezamos con outros colegios que tamén había necesidades, que era o Colegio Montecaxao. Daquela foi unha obra tamén pola máis. Dispuñamos os terrenos, era a ventaja que tiñamos. Estaban adquiridos xa por corporación anterior e o primeiro contratista que veu ali, pois cando levaba, non sei, pola primeira planta, foi como a moitos máis, pois deu quiebra, outra caída. Tivemos que volver a empezar de novo, había que esperar un ano, polo menos, para que esos trámites oportunos de se o contratista que estaba daquela podía así a obra, pero o contratista renunciou. Entón, escolleu o Torres Núñez ese que era con base en Ponferrada e fixo o colexio pois moi rápido. E porque naqueles momentos tamén estábamos co polideportivo e habíamos estaba para inaugurarse polo carnaval, e estuveramos ali instalando aquela noite a instalación e revisando que dabas todo. Estaba a empresa Maurín, era o instalador eléctrico, e faltaba de colgar unhas luces e tal, pero dixo que iba a terminar, que po outro día era a Feira do Grelo, e tamén queríamos inauguralo do polideportivo. Pero veu unha gran nevada, e ás 3 da mañá ou ás 4 me chaman que había caído o polideportivo. Bueno, pagábamos, gracias que Mourín xa se había retirado da obra, non sei, dice que había salido dali á 1 da mañá, cos seus traballadores, e non había desgracias personales. Pero foi unha desgracia personal para o Ayuntamiento, para a empresa que é constructora, que daquela era a empresa Rodolfo Lama de Ferrol. Habíamos tido a suerte que na comisión permanente habíamos aprobado un pago importante, creo que, non sei, pero uns 12 ou 14 millóns de pesetas daquela, que o Ayuntamiento daquela tiña un presupuesto de 30 millóns das antiguas pesetas, que mirades hoxe o que era. E nos víamos negro. E esa partida quedou sin poderlle pagar ao contratista, porque ao caer, altos secretarios, que non se paga isto. E así sucesivamente fixemos despois os trámites oportunos, houve que demoler todo aquelo, levounos, non sei, un ano ou por aí, volver a reconstruílo, volvemos a facer outro proxecto con outro arquitecto. O arquitecto daqui era un do pueblo, Arquelino, pero daquela, para valorar todo eso, tuvemos que traer unha empresa de Madrid para valorar todos os daños, porque eso eran uns daños, eu non recordo quanto estaba presupuestado, pero creo que rondaba daquela os 30 millóns de pesetas ou así. Tardou bastante tempo e fomos
recabando fondos por todas as partes para poder facer frente ao costo dunha nova, xa nada máis que é o proxecto. Entón, pero conseguimos sacalo para diante, o que hoxe é o polideportivo, e daquela, pois, inaugurámoslo, pois, como Dios manda, naquela estaba o Bar de Ferrol en auge, estaba o Obradoiro, estaba tres equipos de fútbol, de baloncesto, na primeira línea de élite. E inaugurámoslo por todo o alto. Houve un abarrote de xente, xa, eso foi no ano, xa foi na segunda legislatura miña. Eu despois tamén, cando pasaron, que se acabou a legislatura do 79, na 83 volvín a entrar de novo daquela con Coalición Galega, que foi un partido recién creado daquela, era a base do partido, era un diputado que estaba nas Cortes de Madrid, que o señor Franqueira, me parece que era, e nos axudou bastante a aquela corporación. Daquela tiñamos no goberno, xa o goberno gallego xa empezaba a funcionar, xa sacou o grupo de Coalición Galega, xa sacou naquele momento 12 concelleiros, me parece que tiña a nivel Galicia. Xa tiñamos un pouco de forza, porque antes toda a miña corporación eran grupos opostos, non eran de unidade, eran de UCD, eran de Alianza Popular, se chamaba daquela, pero a Alianza Popular non tiña representación no Ayuntamiento, pero o UCD sí que tiña en toda España. E, polo tanto, non tiñamos apoio de ningún lado. Foi anos moi difíciles, pero conseguimos daquela, había, que está hoxe todavía vivo, Meilán Gil, José Luís Meilán Gil, que era diputado en Cortes en Madrid, e fixo daquela, non sei se chegou máis que diputado, me parece que foi tamén algún cargo tuvo de máis altura que diputado. Fixo un decreto para a Xunta Eu Mortegal, se chamaba, que era para os ayuntamientos, chamábase o Irida, que era para os ayuntamientos que comprendíamos desde a Capela hasta Mañón, pasando por Valdoviño, Cerdido, Moeche, Cedeira, éramos 10 ayuntamientos. Con aquel decreto, non sei como xa, lei, en fin, pois sacamos o que nos faltaba nas aldeas. Puñéramos a luz, pero tampouco non había accesos ás casas. Dotamos a todos os lugares con electrificación e con accesos, como Dios manda, para chegar en vehículo a todos os lugares das parroquias. Habíamos pasado, nestes medios tamén fora cando se fixara a transferencia, cando chegamos ao tema de pasar as parroquias da Capela para as Pontes, eso xa foi no 81-82. Aquí paseime un pouco, pero bueno, é que son moitos anos xa, deses atos pasa de 30 anos. As parroquias da Capela, o Ayuntamiento da Capela iba a facer un colegio en Goente, pero naquele momento non o fixo, non sei as causas, pero saleu alcalde, un alcalde que se chamaba Celso, que era da parroquia de Belmui, e se empezaron as negociacións para... Esta xente estaba descontento porque o colegio, en vez de facerse en Goente, foise facer ás Neves, o centro escolar que hai nas Neves. Estaban as parroquias de aquí descontentas de todo o tinglao. Tiñan os terrenos xa en Goente para facer o colegio. E empezaron os trámites, colleron un abogado da Capela para facer os trámites, porque habían feito unha solicitud ao Ayuntamiento das Pontes se podían admitilos ao Ayuntamiento das Pontes. Efectivamente, fixaron os trámites moi rápido.
houve acuerdos plenarios, tanto na Capela como nas Pontes, os da Capela solicitándonos ingresar nas Pontes, os das Pontes aceptouse por unanimidade na corporación. En fin, a primeira reunión que tuvemos a nivel Xunta de Galicia, que estaba todavía moi verde, foi con o señor Romai Becaría, deu-nos todos os parabienes que había, que nos axudaría a facer o cambio das parroquias, que eran 7 parroquias que se cambiaban do Ayuntamento da Capela para o das Pontes. E dixo, vou a mirar que non teño constancia, ele daquela había estado, xa viña, era abogado de Estado en Madrid, e xa dixo, non hai por onde coller unha orden ni unha lei para facer semejante cambio, pero eu vou estudialo. E iso se os membros, os veciños o queren, así o acordaron, pois se vai facer. Contade, vadevos tranquilos, que isto vou tramitárvolo. Efectivamente, tramitóulo moi rápido o que tiñamos que facer. Tiñamos que facer unhas comisións polas corporacións correspondientes para facer os deslindes e cos veciños afectados daquelas parroquias para que caeran os conocedores, para que houvese os mutuos acuerdos, para poder levar adiante o acto. Efectivamente, foi moi rápido. Isto empezamos no 81 ou así, pero nun par de anos, o día primeiro do ano 83, os veciños desas 7 parroquias, que era Ribadeume, Bermoi, San Pedro Deume, A Feira, Oente, Espillaredo e Soane. O primeiro de xaneiro do ano 83, eses veciños xa eran automáticamente veciños do Concello das Pontes. Foi un traballo que a min me recordarei no que me queda de vida de todo ese acto, porque non había experiencia, según o señor Romai Becaría, en España, de semejante traslado de tanta extensión. Había núcleos por algún sitio, de pasar un núcleo dunha barriada ou tal, sí, pero non había outra experiencia que el conocese. Dixo, vou facervos un decreto, que tal, que isto preparamos, efectivamente. Foi unha labor que se fixo con moita urgencia. Pasaron as parroquias para aquí, xa estábamos no 83, xa había as segundas eleccións democráticas. Entonces, os que pasaron da Capela para aquí pasou o Ayuntamiento de 13 concelleiros, xa pasamos a 17. Entonces, os da Capela fixeron, non me recordo, pero ao menos 3 grupos políticos, 3 grupos independientes, non pertenecían a ningún color. E nas Pontes, pois éramos, me parte que foi aquela, nas primeiras eleccións do 83, as únicas eleccións do 83, debíamos ser 7 grupos políticos. Bueno, pois, despois de todo o tinglaudo que dan unhas eleccións, o meu grupo, eu xa existía a colección galega, era a colección galega, e sacamos 7 concelleiros. Pero 7 concelleiros entre 17 non era posible gobernar. Pero, bueno, como os demais, uns eran 3, o CD tiña 3, o partido da Vera, que era independentes, tiña outros 3, os que viñeron da Capela, pois non me recordo, pero tiñan 2 concellales, me creo que habían sacado, e non había forma de formar goberno. Pero foi a elección de alcalde e como eu era o que máis votos tiña, pois salín alcalde. Outra vez de novo, no 83, maio ou así do 83. Volvemos a empezar outra andadura. Xa daquela, pois xa empezamos máis fuerte con os presupuestos habían aumentado, o traballo tamén había aumentado, as necesidades seguían, porque seguíamos tendo falta de colegios. Aquí houve unha avalancha que tuvemos que buscar locales para escolarizar a todos os chavales que había.
aquí onde está hoxe o mercado, pois tamén fixéramos o mercado xa anterior que estaba proyectado, xa tuvemos que habilitar locales para meter, todos os locales eran poucos para acomodar todos os cativos que había naquela época, pero fomos conseguindo, con boas relacións. Daquela xa tiñamos un pouco máis de forza política, porque tiñamos, xa empezou a andar a Xunta, pero na Diputación ainda seguíamos tendo o mesmo presidente, pero estábamos frenando co tema do cano. Nós considerábamos que o cano daquela era un tema importantísimo porque éramos un ayuntamiento moi afectado, todas as minas, toda a expropiación, todo eso éramos o ayuntamiento máis afectado que había naquele momento de España. E conseguimos que nos foran axudando algo, pero a Diputación, como non teñamos poder político na Diputación, pois quedábanse os cartos, había que repartir con Cerceda, había que repartir con Zas, había que repartir con Noia, máis que os outros ayuntamientos pequenos, e nós quedábamos pois unha miniatura. Queríamos facer o polideportivo e non había forma que nos axudaran a subvencionalo. Sin embargo, Ortigueira, como era do grupo político que mandaba, fixeron un polideportivo. Sinto porque hai aquí un amigo de Ortigueira, pero fixeron primeiro o polideportivo en Ortigueira. Pero tamén o de Ortigueira foi moi... Eu conocín algo daquela, era meu amigo Pepito Franco, o alcalde, e tiña moitos problemas porque había que poñer por parte do ayuntamiento, había que poñer un montante. E Ortigueira, pois tamén ya era difícil. As Pontes, naquele momento, foi cando empezou a ir medrando con os presupuestos, porque de 33 millóns de pesetas pasamos de seguida xa, non me recordo as cantidades, pero o presupuesto se aumentou co tema do canon, co tema das industrias que se montaron aquí, aquí chegou a haber 2.700 empleados en Endesa, mas depois había as compañías auxiliares, en fin, empezaron a medrar os ingresos e fomos facendo frente a todo o tema. Eu quero dicir que foi unha legislatura, eu gobernei eses 4 anos de 17 con 7, porque había feito eu tiña 7, me había apoiado un independiente das novas parroquias, que era Aquilino, o que ten aquí a familia o de ordenadores, Nauta, ese me había apoiado a min tamén. Pero nestes medios, Alianza Popular, me parece que ainda se chamaba, había feito unha reclamación, concretamente nunha mesa que existía no Paraño, porque lle habían anulado aquela votación, e entón eu de ter 7 concejales directos perdín un. Pasou a Alianza Popular. Pero seguía tendo 7 porque Aquilino apoiaban a min. E fun tirando os 4 anos restantes con moitas dificultades. Meus compañeiros anteriores do grupo político, pois tamén en diversas cousas me apoiaron, en outras tamén me seguían, como é normal. Por lo tanto, eu fun sacando para diante todo o que puiden, fixen as obras, como foi poñer en marcha o Instituto, poñer en marcha o de Sanidade, poñer en marcha, había moitas necesidades, fixemos o proxecto para o Colegio da Fraga, fixemos os colegios de Monte Caxao, quedou todo inaugurado, non vou dar fechas porque poden ser variables, pero foi todo desde o 81 hasta o 86, o último tema importante que foi no 85. Había unhas normas subsidiarias naquele momento que estaban xa moi pasadas. Había contratado, cando chegamos ao ayuntamiento,
uns equipos técnicos, pero non se daban aprobado. Entón, tomamos a decisión de contratar, sacar a concurso unha nova licitación para facer un plan urbanístico, como non se seguían. E sacamos a concurso, contratamos tamén unha empresa que estaba facendo daquela tamén na provincia de Pontevedra, concretamente Pontevedra capital, presentáronse varias. Era unha empresa, o jefe da empresa era Cebrián Tello, da Coruña, e traballamos así, pois, non sei, un par de anos nos levou, polo menos, a conseguir facer un plan urbanístico que me parece que está todavía en vigor. Pasaron varias corporacións, houve reformas puntuales, creo que todavía está existente. Eu espero que esta corporación nova, que a mí non me afecta, pero se ten a ben, será posible que rectifique ou que cambie algunhas cousas, porque naquela reconocemos o polígono industrial dos Eiríos, o polígono industrial do Paraño, da Forxa, o que existe hoxe onde existen as naves. En fin, foi un mundo moi difícil. Eu digolles aos gobernantes que me relaciono con eles agora é fácil. Agora é fácil porque daquela había unha crispación entre todos os políticos, os veciños, os sindicatos, aquí había a fuerza, cando se fixa a central, houve huelgas do máis importante de España, se pode dicir. Había uns sindicatos moi fuertes, e seguían, había un equipo técnico no que era o complexo minero, o máis complexo industrial, que non é dicir, son 2 ou 3 aparelladores ou arquitectos, senón que había ingenieros de minas, ingenieros de todas as materias. Cando se instalou a chimenea, pasou por aquí xente de diversas partes, incluso estranxeiros e todo eso. Eu pouco máis vos podo dicir moito máis, pero non son... Moitas gracias, Jaime. Quédame agradecerlle á directiva de UME, porque foi unha gran que me incitou a estar en este acto. Por lo tanto, quero lles agradecer e felicitalos e que sigan con esta que están facendo, porque nos primeiros días destas jornadas eu todavía aprendín algunha cousa, porque houve aquí un triunponente que sabía moito, pero houve alguén que me dixo aquí públicamente que as campanillas ou chocas que levaban as vacas, as bestas e todo eso, que eran máis antiguas que as campanas que existen hoxe, que non había, que teñen máis antigüedade. Por lo tanto, os que volvan a pasar por esta mesa traerán novas cousas que nós desconocemos neste momento. Moitas gracias e sigo felicitando aos autores desta revista para que sigan traballando con éxito como hasta ahora. Moitas gracias. Esa Casa da Bouza que nombrou ese señor é de Rochela Alvariño ou é outra? Pois ali é a Casa da Bouza de baixo, é do medio e de riba. A que comprou Rochela creo que é de riba. É de riba de todo, non? A Casa da Bouza que nomei eu é a que está no lugar do Freixo. Hai outra Casa da Bouza na outra cuadrilla que chamaba, na cuadrilla de Pena de Francia. Sí, non obstante teño a documentación que teño na casa, se quer alguén envíolla. Foi comprado, foi da Casa de Solloso, de Francisco López de Solloso, do capitán, e do Sanjurjo Montenegro, e a documentación é fiable porque é documentación notarial do século XVII, concretamente do 1670 e algo.
Porque, mire, nos documentos de venta da Casa da Bouza dá os lindes, pero son os lindes do ano 1670, que os lindes xeográficos van coincidir cos de hoxe, evidentemente, non os veciños. Pero vamos, esa documentación achego ya a través de Marisol, que teño o correo, envíollas, e se hai alguén que lle queira transcribir, se non transcribo eu po ano que ven. Bueno, moitas gracias pola vosa presencia, gracias tamén ao Concello das Pontes polo apoio que fai destas iniciativas, que nos representa hoxe cola Concelleira de Cultura Sonia Sueiro e por Monse García, e espero que vos guste a revista deste ano. Gracias aos autores, aos presentes, moitas gracias.